¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. Es martes 8 de abril. Crisis económica brutal, una tasa de paro que supera el 25%, una desigualdad creciente, aunque las cifras macroeconómicas, por lo menos algunas estén apuntando a una cierta recuperación, una bomba de relojería en muchos aspectos. La semana pasada hablábamos de esa pobreza infantil que ha desatado una discusión extraña entre los representantes políticos y hoy queríamos hablar de cómo está repercutiendo la crisis económica en un aspecto fundamental que tiene también que ver con la salud, pero específicamente con la salud mental. Un grupo de profesionales de este país, de Galicia, ha decidido dar un paso al frente y plantarle cara a un problema que tiene una profundidad que probablemente desconozcan y unas consecuencias que vamos a tratar de analizar en el transcurso de esta noche. Tenemos el honor de recibir en el plató de Vía V a Miguel Anxo García Álvarez. Muy buenas noches. Hola, buenas noches. Psicólogo clínico y uno de los promotores, promotor fundamental de esta iniciativa, como decíamos, Movimiento Gallego de Salud Mental, que enseguida nos vas a contar exactamente qué es lo que pretende. Nos acompaña también Manuel Fernández Blanco. Muy buenas noches. Buenas noches, con el que Fernanda. también vamos a detallar aspectos que tienen que ver con una iniciativa que parte de una necesidad detectada por ellos, por profesionales que están en contacto con personas que están sufriendo de una manera directa los embates y las consecuencias de la crisis económica. Vamos a ver un poco de qué se trata esta iniciativa. Es una regla que no falla. Si un país que sufre una grave coyuntura económica recorta en políticas de protección social, la salud física y mental de sus ciudadanos se resiente. Ya lo advirtió la OMS hace 3 años. Alertó del riesgo del aumento del número de suicidios. Después, la Sociedad Española de Salud Pública la secundó. Puso como ejemplo otros países. Finlandia pasó por una grave crisis a principios de los 90, que apenas tuvo efectos negativos en los fineses gracias a su sólido estado del bienestar. Aún así, los gobiernos central y autonómico pasaron la tijera. Más desapercibidas y silenciosas, las dolencias psíquicas son igual de nocivas. En el 2012, según los últimos datos del INE, 3.539 personas se quitaron la vida en nuestro país. Da 7 casos y medio por cada 100.000 habitantes, un 11,3% más que en el 2011, la cifra más alta en los últimos 10 años. Sin duda, una de las caras más negras de recortar en salud mental. Afecta por igual a hombres y mujeres, aunque en Galicia ellos parecen más débiles. Tanto en A Coruña como en Lugo y en Pontevedra, más del 75% de los suicidios los protagonizaron ellos. En Ourense, el balance fue en el 2012 de un 59% de hombres frente al 41% de mujeres. Y eso que ellas suelen ser las que demandan más tratamientos. Lo peor que se veía venir, el paro, la precariedad laboral o los desahucios son la causa de muchos de estos casos. Es así de duro. Cerca de unos 300 psiquiatras, psicólogos, enfermeros y trabajadores sociales se acaban de unir para dar voz a los afectados en nuestra comunidad. Son el Movimiento Gallego de Salud Mental. Denuncian que tratar una dolencia de este tipo en el sistema público es casi imposible. La distancia temporal entre las consultas lo impide. Además, se ponen trabas a los recursos, la rehabilitación o los ingresos hospitalarios. Pese a la crisis, hay un 20% de camas libres en psiquiatría. Los profesionales médicos tienen cada vez un mayor ratio de pacientes. Los trastornos de ánimo no paran de aumentar, un 19% más desde el 2006, así como la ansiedad, el abuso de alcohol, también entre jóvenes, o el consumo de antidepresivos. Unos problemas cuya solución comienza por ofrecer el apoyo asistencial justo cuando más se necesita. Bueno, Miguel Anxo, decíamos que en un momento determinado un grupo de profesionais decidides dar un paso enfrente, tomar unha decisión pioneira en España no que compete a saúde mental, constituir este movimento galego da saúde mental que, entre outras cousas, xa ten encima da mesa unha especie de manifesto que entraremos a analizar nos vindeiros minutos. Por que sentides esa necesidade? Por que creedes que chegou o momento de constituir este movimento? Ben, eu viña ocurrindo en había tempo, detectábase un malestar, unha conciencia difusa de que a asistencia que estaba prestando estaba por debaixo da que se debería prestar e por debaixo da que se podería prestar. Estimábase que estaba tendo un efecto grave nas persoas os cambios que estaba habendo na situación económica, o incremento do desemprego,
a reducción e as formas de organización e traballo nos dispositivos de saúde mental. Entonces, eu creo que foi unha cuestión acumulativa, é dicir, chegou un momento determinado en que non se soportou máis unha situación e se plantexou de que habría que falar desto e de que habría que pensar en facer algo. E así como de unha forma con un alto componente de espontaneísmo, é dicir, varias persoas nos puxemos a coordinarnos, convocamos unha asamblea, a reacción inicial de profesionais foi boa, é dicir, foi no mes de decembro do ano pasado, e desa asamblea quedamos constituídos unha comisión encargada de redactar un manifesto ao cal as persoas do sector de saúde mental, como persoas afectadas, como asociacións que quixeran adherirse en calidade de promotoras, poderan adherirse. Difundimos ese manifesto, non estimábamos canto podería ser unha resposta aceptable, algúns dábamos por moi contentos con que se chegábamos a cerca de 100 personas estaría ben, e encontrámonos con que un tercio do sector profesional asinou un manifesto que fai un diagnóstico efectivamente fuerte da situación, que expresa moito malestar e que sobre todo define un proxecto de traballo a facer conxuntamente persoas afectadas, organizacións sindicais, profesionais, para definir de un xeito conxunto e integrador unha alternativa á situación que estamos a vivir no proceso de tempo que faga falla, pero ao mesmo tempo intentando parar o deterioro. Bueno, decíamos que ese manifesto é contundente, falábamos antes de empezar que seguro que a altura da situación que se está vivindo, se parece, imos comentar un pouco cales son algúns deses principais puntos, porque arrancades cun que non pode ser máis contundente. Estades falando de que se están conculcando nestes momentos os dereitos asistenciais das persoas que teñen problemas de saúde mental. Isto que significa, Miguel? Pois significa que dentro do progreso social dado en España foronse definindo dereitos de diferente tipo e foronse reflexando estes dereitos en leis que son de obligado cumprimento para as administracións públicas. En concreto, as prestacións sanitarias teñen unha normativa legal que define como de obligada realización por parte das administracións públicas para dar satisfacción a un principio constitucional cal é o da protección do dereito á saúde, perdón, o dereito de protección da saúde, que donde establece un conxunto de accións sanitarias que teñen que desenvolver as administracións. Que nos encontramos? Pois que si se reducen os recursos ou non se organizan adecuadamente, os recursos asistenciais, é dicir, profesionais existentes, ou non se organizan adecuadamente, encontrámonos con que prestacións que teñen reconocidas as persoas como de dereito non as reciben. Pero non se lles dice que se lles sacaron, senón que simplemente non as reciben. Por exemplo, se alguén ten unha lista de espera moi longa para realizar, digamos, unha atención sanitaria e cando chega a ela, digamos, agravou, é dicir, o seu estado, de facto, estuvoselle privando da satisfacción dun dereito asistencial que ten recoñecido legalmente. Se alguén entre citas media un tempo moi longo, eso impide, por exemplo, no ámbito de saúde mental, de que se poida estar prestando unha atención que é a psicoterapia, a que ten dereito e máis se ten expresamente recoñecida dentro das prestacións asistenciais. Que vou dicir? De que se alguén necesita unha hospitalización ou se considera que estaría adecuado, digamos, prestar os seus cuidados en réximen hospitalario e se lle poñen limitacións, trabas, de alguna forma, se lles limita o acceso nas portas de urxencias, pois estáse privando, evidentemente, un dereito asistencial que, por outra parte, como cidadáns, teñen abonado a través dos presupostos xerais do Estado. Imos tratar de poñer un exemplo para que a xente comprenda de que estamos a falar, non con nome e apelidos, porque non se trata de poñer exemplos concretos, pero imaginemos que eu estou nunha situación que, bueno, como consecuencia das circunstancias polas que transita a miña vida, problemas económicos derivados de problemas laborais, non solamente problemas económicos, sino tamén, supoño que de autoestima, bueno, todo ese carrusel que conleva a situación de desemprego que todos temos xa perfectamente claro. Eu tomo unha decisión, bueno, porque detecto que teño un problema, acudo, supoño, a un centro de saúde, e que pasa a partir de aí? Bueno, é dicir, o médico de cabeceira pode valorar que, efectivamente, o estado no que te atopas pois é un estado que pode, efectivamente, atenderse adecuadamente aí. De feito, unha enorme cantidad de problemas aténdense perfectamente ben nesta línea asistencial, é dicir, nos centros de saúde, é dicir, por parte de médicos e médicas especialistas en medicina familiar e comunitaria. Resolvense ben aí unha parte moi importante do que chamaríamos problemática psíquica ou de saúde mental común, pero vamos a supoñer que, efectivamente, ese médico ou esa médica teñen unha valoración de que necesitaría unha atención especializada. Bien, pois fará unha petición, digamos, á unidade de saúde mental, é dicir, ao centro de saúde mental que lle corresponde, digamos, por territorio e por poboación, remiten a este, bien, vamos a enfrentarnos a unha lista de espera que vamos a pensar que non sexa moi longa e que este situada un mes e algo.
vamos a empezar a pensar tamén que lle vai pasar a esta persona durante un mes e algo se está vivindo determinado tipo de problemas agudos na súa vida. Porque isto fará que dentro dun mes e algo os problemas que tiña hoxe non van ser os que vai ter, é dicir, no mes de maio. Entón, cando chegue, pois efectivamente poderán continuar estes problemas, ben ese profesional, sea ese psicólogo clínico da unidade de saúde mental, sea ese psiquiatra, valorarán, tomará unha decisión de que tratamento sería o convinte. Imaginemos que un desos tratamentos efectivamente pode ser o tratamento farmacolóxico, imaginemos con ansiolíticos e antidepresivos por utilizar, digamos, un plantexamento determinado, se establece debe ser seguido un tempo determinado, imaginemos que a 3 semanas ou a 2 semanas para ver como se está adaptando, pero que tamén se establece, por exemplo, que sería conveniente traballar con esta persona os seus problemas, incrementar os seus recursos de afrontamento da situación, mediar nas súas dificultades familiares ou relacionales, etc. Entón, nos vamos a encontrar con unha dificultade enorme, con que a seguinte cita, é dicir, se vamos mirar a axenda disponible, é dicir, por ese profesional, pode situarse perfectamente a 2 meses, a 3 meses ou a 4 meses. O resultado vai ser que, de facto, unha prestación a que ten dereito, que é a atención psicoterapéutica, é dicir, esa atención baseada en mobilizar os recursos psicolóxicos da persona para que mellor resolva as dificultades da súa vida, se lle está negando. Porque non é posible plantexarse ningún tipo de psicoterapia. Oficialmente non se lle está negando, pero o que decías antes, de facto, sí. Pero ademais ocorre outra cousa, porque efectivamente en algúns casos, en algúns tratamentos psicofarmacolóxicos, a falta tamén de lugar para facer as revisións, é dicir, en tempos cortos, impide ir facendo o seguimento que sería axeitado para o tipo de tratamentos que se utilizan. É dicir, esta é unha realidade común, é dicir, se está efectivamente respondendo e xenerando moitísimos números asistenciais, pero a día de hoxe o nivel de calidade global, é dicir, desos números asistenciais abaixo. Hai un dato que se apuntou no vídeo e que falábamos tamén, que pode sorprender e que precisa, eu penso, unha explicación, que non se cubren todas as camas destinadas a esta especialidade. Parece que sorprende, porque supose que justamente na sanidade pasa o contrario, que está colapsada e que non hai camas suficientes. Por que sobran camas en saúde mental? Ben, nos detectamos un fenómeno non medido, si estimado, de que en algunhas unidades, non en todas as áreas de Galicia ocorría isto, en algunhas unidades de hospitalización de algunhas áreas de Galicia, sostiñanse en había meses unha porcentaxe de camas libres, a pesar de que as condicións en xeral agravaran, é dicir, as condicións de saúde mental da población agravaran, a presión en urxencias estaba aí, e, sin embargo, non acababan de pasar de urxencias probablemente a cantidad de pacientes, é dicir, que poderían beneficiarse da hospitalización, cun argumento de que a hospitalización, en principio, é un recurso non desexable. A hospitalización non é un recurso nin desexable nin indesexable, é indicado ou non é indicado. É dicir, unha persona efectivamente pode ter o mellor recurso cando está sendo hospitalizada de xeito adecuado para recibir un mellor tratamento e protección e estabilización durante días. Ben, que ocorría? Que chegaban personas efectivamente a servicios de urxencias e de alguna forma se contiña ali, é dicir, os eufemismos, digamos, no ámbito sanitario son frecuentes, se contiña ali o ingreso, se daba alta en urxencias e se repetían, digamos, voltas a urxencias destes pacientes e, sin embargo, mantíñase esa cantidad de camas. Pero con que vocación? Cade agachar o problema? Bueno, atribuir intencións é complicado. Durante un tempo, efectivamente, o índice de rotación de camas era un índice económico importante para as unidades, é dicir, cantas camas se movían, cantas estaban ocupadas, obviamente unha unidade que tiña camas libres era unha unidade que invitaba a pensar que era un recurso que probablemente era sobrante. Claro, a eso iba. Alguén malintencionadamente, efectivamente, non teño eu a capacidade, decir, para afirmar isto, pero alguén malintencionadamente pensaba que podríamos estar ante un plan de xustificación anticipada dunha reducción de recursos. Bueno, ben, é dicir, as formas de xestionar, digamos, os recursos públicos e os xogos que se poden facer para xustificar medidas de restricción son amplias e diversas e asistimos a todo tipo de cousas. En todo caso, tamén nos consta de que algo desto poidera estar en proceso de rectificación neste momento, o cal nos fai... Que coincide, non queremos decir nada, non simplemente coincide ca existencia do movimento, e eu creo que coincide a ver ca existencia do movimento, coincide con que ese movimento son pares de ollos, que ven, que saben e que falan, e que empezan a construir colectivamente un novo coñecemento da situación. E iso efectivamente disuade, é dicir, determinado tipo de actuacións. De tentacións, determinadas tentacións que se podía estar incurrindo nelas. Bueno, hai unha manifestación terrible destes problemas que poda estar habendo na asistencia da saúde mental, que son as famosas cifras de suicidio. Lembras, Manuel, que cando empezamos a falar deste terrible asunto da crise, nos chamaba moito a atención, nesta capacidade que os medios de comunicación temos de digerir rapidamente todo o que está acontecendo, suicidios que empezaban a aparecer en Grecia, que foi un pouco a punta de lanza de toda esta traxedia.
Deixamos un pouco de falar de suicidios, non, Manuel, nos últimos tempos, pero aparecen cifras, vos aportades cifras que indican que hai un problema con este asunto, non? Sí, desaparecera un pouco ese tema ou se mantiña exclusivamente vinculado ao tema dos desahucios. Pero hai que decir que unha cifra que se mantiña máis ou menos estable, probablemente nos últimos 10 anos, ata o 2012 máis ou menos, agora sofre un incremento moi notable. Chamativo en toda España. Temos unha gráfica que podemos ir vendo a medida que Manuel vai falando. Eu creo que, e ademais os estudios o vinculan directamente, especialmente a un fenómeno da crise que é o desemprego. O desemprego é o factor que maior incidencia ten no incremento de patoloxía psíquica neste momento. E, como sabemos, España é o país con maior tasa de desemprego de toda a Unión Europea, é dicir, que a crise non afecta de igual maneira a todos os países en todas as facetas. En España, o factor fundamental da crise é o desemprego. E o desemprego afecta todavía moito máis, hai unha especie de diferencia por sexos, aos homes. Non me refiro a que haxa máis homes parados que mulleres parados, me refiro que as incidencias psicopatolóxicas son moito maiores nos homes. Probablemente isto ten que ver que para os homes todavía o rol de soster, de suministrador, de soster a familia, a identidade fundamental baseada no traballo, é moi importante. Porque que cuadro psicolóxico desata nunha persoa que probablemente dun xeito inesperado, probablemente dunha forma impensada na súa vida, unha persoa, por exemplo, de 50 anos, que chega un momento que hai moitos testimonios nestas épocas de xente que sempre tivo traballo, en un momento determinado, ano pasado, hai 4 meses onte, pois é despedido da súa empresa. Que efectos psicolóxicos se producen nesa persoa en canto sae do despacho do seu jefe no que lle comunican que a partir dese momento non vai ter traballo? Varios efectos. Por un lado, a angustia ante a incertidume, a inseguridade económica para él, probablemente para a súa familia, pero tamén a ruptura dunha identidade fundamental e dun proxecto existencial que el cría ter asegurado e que de repente creba por completo. Entonces, esta persoa pode facerse culpable por moito que non haxa ningún dato obxectivo que apunte a iso, pode pechar toda a empresa, poden quedar todos fora, pero actualmente moitas persoas se fan culpables das desgracias que lle trae a vida, do fracaso personal, profesional. Entonces, eso pode levar a que volta contra sí mesmo esa decepción, a veces con consecuencias tráxicas, porque efectivamente o índice maior de suicidios dase en homes. Suicidios estamos falando da decisión máis extrema, pero hai cousas previas. Por exemplo, supoño que incremento do alcoholismo, por exemplo. O alcoholismo, curiosamente, máis en mulleres. Cada un canaliza ansiedade de formas distintas. O índice de aumento de psicopatoloxía vinculado á crisis leva que nas mulleres máis ben se eleva o corpo. Isto é bastante tradicional dende o punto de vista psicopatolóxico, é dicir, as mulleres tenden a somatizar máis. Entonces aumentan máis os cadros ligados ao corpo, a psicosomática, etc. E, curiosamente, hai un índice maior de aumento de alcoholismo nas mulleres en situación de desemprego. Mentras que nos homes, máis ben o que aparece son cuadros depresivos, especialmente depresión maior, con un incremento máis notable respecto de outro tipo de psicopatología. Pode haber incremento de violencia familiar tamén? Tamén, porque a veces esta decepción, esta situación de impotencia pode levar a agresividade. Pode haber quen pense, Miguel Anxo, que é inevitable que cando se produce unha situación de crise económica, inevitablemente, a sociedade vense empuxada por esa ola, o
os índices de suicidio, por exemplo, que é a manifestación máis extrema, van acompañando. Pero hai comparacións que indican que non ten por que ser así. Hai unha comparación concreta, por exemplo, con Suecia, que nun momento determinado tamén sufriu unha crise económica, e cando se comparan as gráficas resulta que indican cousas distintas. Falamos un pouco desto. Sí, a ver, aquí hai unha idea. É dicir, nin o paro, nin a crise xustifican, digamos, a totalidade dos suicidios. Senón non teríamos paro, vale? Desgraciadamente, non teríamos paro, non teríamos personas. Entre o paro e o suicidio hai factores mediadores. Falaba Manuel antes de como pode actuar a culpa, é dicir, nas persoas como consecuencia de perder o seu posto de traballo, de non dar cumprido, por exemplo, ca responsabilidade vivida frente aos demais, por exemplo, respecto á familia. E aquí hai que sinalar unha cosa que creo que é moi importante. Esta crise, no seu arranque explícito, probablemente está alarvada dende hai moito tempo, ten un componente novo, e foi unha inoculación masiva de culpa nas que iban a ser as víctimas da crise. Vivimos por encima das nosas Eso foi, posibilidades. estiramos o brazo máis que a manga, empezouse a decir un montón de cousas en donde se lle fixo dubidar, é dicir, as propias persoas que iban a ser fagocitadas pola crise, de que elas mismas non sería que hubieran contribuído á propia vida que estaban tendo, non? Resultado, que o que esa inoculación de culpa sementou, efectivamente, estaba sementando un enorme risco na sociedade de que houbera solucións destructivas, autodestructivas en cantidade importante. Entón, nese sentido, efectivamente, entre a crise e o suicidio, pode actuar factores mediadores que amortiguan, digamos, os efectos indesexables da perda do emprego, os efectos indesexables do empobrecemento económico. E cales son estes? Pois sabemos que factores relacionados ca protección social. Nunca facían tanta falta como agora, precisamente, adecuados servicios sanitarios e sociais. Xusto cando máis falta facían, vai e recórtase neles. É dicir, entonces, cando está chovendo, pechas o paraguas e evidentemente vanse mollar. Resultado, pois aquí o temos. Que é a diferencia con Suecia? Efectivamente, Suecia ten unha curva determinada de paro, vale? E ten unha curva determinada de suicidio, pero siguen xusto tendencias contrarias, porque no medio, entre elas, vai se situar a acción activa do Estado ca protección social. Que fai España? España ten as dúas curvas prácticamente en paralelo, é dicir, seguindo a mesma forma, porque as políticas sociais siguen o ritmo de funcionamento que sigue efectivamente a economía. Como se o Estado non tuvera responsabilidade en frenar o daño sobre os ciudadanos. Bueno, neste manifesto do que estamos a falar, falase tamén de como se está deteriorando o exercicio profesional como consecuencia de todo isto. Como estades vivindo os profesionais todo este ambiente tan perverso do que estamos falando, Miguel Anxo? O sector profesional é un sector complexo, diverso internamente, e obviamente con opinións e convivencias moi distintas, con seguridade entre uns profesionais a outros, ou entre grandes grupos de profesionais. De entrada, creo que hai que señalar unha cuestión que ten tamén a súa trascendencia. O grado de responsabilidade frente á situación que temos non é o mesmo entre todos os cidadáns. Eu creo que hai unha obriga relacionada co saber. É dicir, cando as persoas coñecemos o que ocorre, contraemos unha obriga determinada, sobre todo se o que coñecemos da realidade é unha realidade inaceptable, contraemos unha obriga especial ca modificación desa realidade. Esa modificación pasa a veces pola denuncia e pasa polo compromiso, efectivamente, en intentar modificala. O digo porque os profesionais estamos colocados na primeira liña de coñecemento do que lle está pasando aos cidadáns no ámbito sanitario, os profesionais sanitarios. Igual que entendo que os educativos lle ocorre o mismo no seu ámbito, os de servicios sociales no seu. Entonces, que pasa cos profesionais? Que se efectivamente os profesionais non encontran, e isto eu creo que é imposible calquera fantasía de encontrar unha salida individual, para exercer adecuadamente e poñer en xogo os coñecementos que tanto lle costou por outra parte adquirir, é dicir, os procesos de formación dos profesionais sanitarios son longuísimos, comenzan moi cedo, acaban alá cando están cercándose prácticamente aos 30 anos, despois de pasar carreiras de 6 anos, pasar períodos de formación especializada de 4, no medio pasar períodos de preparación de examen de especializada de uns 2, o sea, períodos larguísimos, onde se invirte un enorme esforzo, tanto económico como personal. Resultado, que se sale efectivamente con unhas expectativas de que esos coñecementos, por outra parte, de altísimo nivel e unha altísima capacitación como teñen os facultativos especialistas e os enfermeiros especialistas e o profesional sanitario neste país, espera poder realizalo en beneficio dos demais e, obviamente, para a satisfacción propia, porque é un instrumento de realización personal. Que ocorre? Que se isto non se pode facer, empezan a producirse evolucións nihilistas, é dicir, no sentido de que non me creo nada, non é posible facer nada, fago solamente o que me toca, é dicir, traballo en definitiva, é dicir, polo cuaderno, é dicir, que me toca no día,
plantexamentos de desapego, é dicir, dos propios pacientes, cando polo tipo de traballo o grado de implicación é decisivo para añadir ese plus de cuidado e de atención que lle vai dar calidad precisamente ao acto asistencial individual. Compromiso co traballo. Compromiso. E efectivamente, en outros casos, produces a pesar de todo resistencias que algunhas duran, outras son inevitablemente quebradas ao ver que ten pouca efectividade, digamos, o que un logra facer. Está vendo un ambiente enrarecido? Está sufrindo algún tipo de profesional represalias, entre aspas? A xente que está dando un paso máis activo, que se está posicionando en relación co que está acontecendo? A ver, a administración pública, e en este caso a administración, é dicir, o que é o ámbito da administración sanitaria, os exercentes na acción sanitaria, son parte da sociedade. É dicir, a sociedade está endurecida, e os avisos de que se frenan calqueira salida, digamos, dos marxes estreitos que se está dando para circular, son constantes neste momento na sociedade. É dicir, escoitamos falar de como se intentan regular e restringir determinados dereitos individuais recoñecidos constitucionalmente como fundamentais, cales son, por exemplo, os de manifestación, expresión, etc. E, obviamente, todo ese ambiente trasládese tamén aos ámbitos organizativos asistenciales. Un pode vivir na fantasía de que exerce a súa profesión con absoluta liberdade en un hospital, por exemplo. Bueno, alguén vivirá nesta fantasía, pero non tardará en recoñecer, se mira ao redor, que hai moitísimos condicionantes, algúns deles dos que se pode tomar nota como que se están realizando explícitamente e outros implícitamente para que fagas, en principio, o mandato que toca neste período. Por exemplo, observamos como, nun primeiro momento, vou dicir, hai 2 anos, había unha enorme presión, é dicir, para as altas, e os profesionais participaban máis activamente nesto. Neste momento os profesionais empezan a darse conta de que facer ese tipo de traballo, de acelerar altas, para liberar camas, para así responder, en definitiva, a xestión dunha reducción de recursos, era un traballo que non lles competía a eles, que a súa función principal precisamente estaba en darlle esa prestación aos cidadáns conforme aos seus coñecementos e obligacións tanto profesionais como éticas. E os profesionais están recuperando, creo que de novo, ese rol e ese lugar e facéndose conscientes de que o seu é dar atención sanitaria e que lle corresponde a outros dotar recursos, organizalos adecuadamente e satisfacer, por tanto, un dereito da xente. Bueno, Miguel Anxo está contando unha situación preocupante e, baixo a túa experiencia, Manuel, estamos falando casi de medo, de, bueno, pois moita xente que se está pensando 2 veces facer determinadas cousas polo que poida pasar. Compartes un pouco esa sensación que transmite Miguel? Sí, eu creo que hai unha presión decidida para impor determinado tipo de plantexamentos, non? Ocurre, por exemplo, co tema das áreas de xestión clínica. O impuse é absoluto ata o punto de que a propia Xunta ignora o dictamen do seu propio Consello Consultivo que dicta a manifesta ilegalidade do decreto. E, sin embargo, sigue para diante. Si, evidentemente, non se paran ante o Consello Consultivo, tampouco se paran ante profesionais que poden oporse a este tipo de proxectos. E, polo tanto, hai un empuje, eu creo, que definiría como de autoritario. En moitos ámbitos, e tamén hai. Por eso, me parece especialmente interesante que se poñan en marcha respostas colectivas, porque o grande éxito desas políticas se basa precisamente na fragmentación, na división, en que cada un se peche... Na responsabilidade colectiva, non? Claro. Sí, que cada un se peche no seu despacho e que se rompa a posibilidade dunha resposta colectiva, non? Entonces, cando, neste caso, gracias... Aparece un movimento como este... Un movimento como isto permite un aire fresco. Eu simplemente subliñar algo que xa mencionaba Miguel Anxo. A insatisfacción tamén personal de moitos profesionais que, estando excelentemente formados, non poden facer uso adecuado do seu saber, da súa competencia, polo marco asistencial. Evidentemente, eu podo ser o mellor especialista en psicoterapia que, se ves un paciente con un trastorno obsesivo que considero que se beneficiaría, por exemplo, dunha psicoterapia semanal e que eso lle beneficiaría enormemente, pero teño que citalo cada 2 meses, cada 3 meses, o principio de funcionamento desa psicoterapia se volve absolutamente inaplicable, pero se mantén na carteira de servicios. En teoría,
o paciente está recibindo esa asistencia, pero o formato en que hai que aplicala... Claro, supoño que está xerando moita frustración tamén entre os profesionais que queren traballar ben. Vamos a ver, eu creo que nas profesións sanitarias en xeral e probablemente na saúde mental en particular, me atrevo a dicilo, as persoas están por unha vocación decidida. É dicir, eu creo, non sei se Miguel Anxo está de acordo, pero os que entramos neste campo, aparte de para intentar aclararnos da nosa neurose particular, que tamén había moito desto, creíamos que así nos orientaríamos mellor, e en parte... Ya complicamos. Pero bueno, complicamos en parte a resolvemos, pero de todavía, pero eso dá un carácter especialmente vocacional. Claro. E me parece que o efecto de retorno deso é unha frustración maior. Claro. O que non debe levar esa frustración é ao nihilismo ou ao cinismo. Que outro dos camiños, efectivamente. Eu quero ler un parrafillo moi corto deste manifesto no que corresponde a este asunto que estamos falando, porque dícese: carécese de planificación, ocúltase información e impídese a participación. Os responsables da dirección dos Sergas non están a desenvolver os medios de planificación, avaliación, desenvolvemento de recursos, coordinación e información necesarios para que a actividade dos profesionais permita obter os mellores resultados posibles na atención aos usuarios de saúde mental. Na toma de decisións marxínase os profesionais, os usuarios e os doentes e as súas familias. Bastante claro queda aquí, non? Do que estamos a falar. Falamos das familias, como están procesando as familias todo isto? Porque falábamos antes dos pacientes, falamos dos profesionais, pero un enfermo mental ten un ámbito de actuación, digamos, que ten que ver cas familias. Como están reaccionando as familias e que están demandando as familias? Pois mira, hai un informe realizado pola Federación de Asociacións de Familias, por FEAFES, de Galicia, por 3 técnicos de FEAFES, en donde recordan que, creo que falan unha cifra aproximadamente 80 e pico %, é dicir, dos pacientes con trastorno mental grave, digo para diferenciar dos trastornos comunes, como por exemplo falábamos antes dese caso. Trastorno mental grave é aquel que conleva alto risco de incapacidade progresiva ou da persoa, que necesita importantes recursos sanitarios e sociais, é dicir, para ser atendida, que ten importantes repercusións familiares e laborales e que conleva un alto risco de marxinación social na súa evolución. Estimamos en 70.000 persoas en Galicia, é dicir, que poderán estar afectadas por trastorno mental grave. Estiman as asociacións que un 80 e pico % dependen exclusivamente das súas familias, é dicir, as cuidadoras principales, digamos, destes pacientes son estos. Estímase tamén que casi 30.000 desas persoas aínda non accederon aos recursos da dependencia, os que teñen dereito, porque aínda non foron avaliadas. É dicir, as familias, obviamente, a parte oculta, digo a parte oculta porque faise visible a través de FEAFES de alguna forma, pero aínda nin tan siquiera FEAFES representa, digamos, a enormidade, é dicir, do problema, aunque é un bo representante, obviamente, dos intereses e do que está ocurrindo, digamos, a estas persoas. As familias están plantexando necesidade de máis recursos, necesidade de máis coordinación entre os profesionais, necesidades de máis psicoterapia, necesidades de máis terapias psicosociais, necesidade de máis actividade, digamos, na comunidade para prevenir, necesidade de máis políticas de emprego para facilitar o emprego, porque en concreto estímase que destas persoas con trastorno mental grave poden encontrar emprego do orden do 2%, e, sin embargo, unha vez incorporados ao mercado laboral manteñen un emprego establemente en tempo un 71%, é dicir, son xente que traballa e que se pode incorporar perfectamente ben ao mercado laboral, é dicir, as familias están reclamando, en definitiva, dos grandes tipos de políticas, é dicir, millores, digamos, a resposta sanitaria e aumenten os recursos sociales para poder levar unha vida normalizada. E reclaman, obviamente, apoio aos procesos asociativos que teñen en marcha, porque son procesos e organizacións que facilitan a integración destas persoas. Claro, porque supoño que unha familia que convive cun enfermo mental grave e que tenga a impresión, a sensación e a convicción de que non está sendo ben atendido polo sistema debe ser devastadora a situación, non? Pois mira, se non está sendo ben atendida, é devastadora a situación en sí mesma, porque o paciente con un trastorno mental grave ten un efecto sobre a totalidade da familia enormemente problemático. Desestabiliza todo, supoño, non? Sí. É dicir, crea, en definitiva, ou contribuye, digamos, a unha situación... Enferma toda a familia, por decirlo de algún xeito, non? De alguna forma deberamos miralo así, sí. E se por encima esta familia percibe que ten o dereito e a necesidade deso e non o recibe, é dicir, na medida e na proporción adecuada á gravedade da situación que está vivindo, pois podemos imaginarnos. Porque nesto tamén estamos falando do risco ou do presente xa
de que estemos falando de unha atención sanitaria para ricos e unha atención sanitaria para pobres? Eu creo que estamos neso, a ver, quero dicir, sí, sin dúbida, estamos ante unha, sí, de alguna forma, o sector social máis necesitado, que coincide co máis empobrecido, é o que ten menos posibilidades de escapar a esta situación. É dicir, entonces, si soubera, e a veces o sabe, de que lle podría ir ben un tipo de atención, imaginemos, psicoterapéutica, realizada por un profesional determinado, e non ten os medios económicos para pagala, porque van a ser caros, efectivamente queda pillado, é dicir, dentro dun sistema que lle vai dar o que lle dá. É dicir, entonces, estamos asistindo a un desplazamento importante, é dicir, de persoas que tendo dereitos existenciales satisfacen as súas necesidades existenciales pagando a súa vez en outro lugar, é dicir, pagando en definitiva a atención privada. Entonces, pero que ocorre a súa vez? Que efectivamente a gravedade, cando falaba desa cantidade de persoas con trastorno mental grave e das súas familias, por tanto, tamén ao redor, e de que ao mesmo tempo son sectores sociales en unha cantidad importante con niveles de renta baixos, non é posible, non é fantaseable unha resposta privada a unha problemática tan complexa que conleva accións no campo social, accións no campo laboral, accións no campo sanitario, accións no campo xurídico, e atención porque estamos a punto de asistir, ou van a intentar que así sea, unha reforma no Código Penal que recuperará a vinculación entre peligrosidade e enfermedade mental dunha forma intolerable. Sí, en esta estamos. Quer dizer que está en marcha, dentro das múltiples cousas que está facéndose no Ministerio de Xustiza, un intento de reforma do Código Penal que aumentará o prexuicio frente ás persoas con enfermedade mental grave e que conlevará de novo recuperar o vello prexuicio de que os enfermos mentais son enfermos perigosos e que, por tanto, o cumplimento, digamos, da pena polos seus delitos se manteña indefinido no cumplimento en función de xuicios presuntivos de como pode evolucionar nun futuro a súa perigosidade. Pero isto supoño que rachar co traballo que levades facendo os profesionais da saúde mental nos últimos, non sei, 20 anos ou... En concreto, este proxecto de lei nos retrotrae a unha situación anterior a que da actual lei pasa un pouco como co aborto. Antes da lei actual, un paciente, un enfermo mental que cometía un delito podía ser ingresado en un psiquiátrico penitenciario, etc., de modo indefinido. A lei o que viu é a garantir que nunca o período de ingreso podería ser superior ao período de prisión que lle correspondería por ese delito, porque entonces estaríamos a unha penalización polo feito de estar enfermo. E iso é o que ven anular o actual proxecto, de maneira que podería, en períodos sucesivos de 5 anos, creo que establece, como tope máximo para a revisión, seguir sendo privado de liberdade, etc. Cantas películas hai sobre isto, incluso. Bueno, fixemos un diagnóstico de cal é a situación baixo o punto de vista de dous profesionais. Pidovos un pronóstico. Se isto non muda, que vai acontecer, Miguel? Se non muda, se a tendencia evolutiva é esta, eu creo que vamos a asistir a unha evolución social que non desexaríamos ver con seguridade. Eu creo que non era o que ven por diante, incluso o que está pasando, dende logo non era a sociedade que queríamos. O risco, digamos, de que se incremente o que xa dixo Cáritas, a enormísima desigualdade interna na sociedade, e se nos acostumbramos a ela, nos vai a facer peores. Corremos un enorme risco de retroceso moral na sociedade. É dicir, chegar a aceptar como normais desigualdades injustificables entre as persoas nos pon aos pés dun retroceso histórico de consecuencias moi perigosas. E que nos calificaría como sociedade, supoño. Moi perigosas, sí. Quer dizer que estamos cerca, eu creo, de rachar cos componentes básicos que facilitan a nosa convivencia. Eu creo que é perigoso todo isto. É dicir, no ámbito de saúde mental podemos xa medilo en términos de sufrimento humano, é dicir, que incrementado e de desesperanza, probablemente, que tamén se expresa nos índices de suicidio. Os índices de suicidio creo que informan da intolerabilidade que ten unha sociedade a un determinado nivel de sufrimento que padece, verdad? En este caso, sin lugar a dúbidas, porque máis se pronosticaba. Pero, a parte do sufrimento,
eu creo que se está poñendo en risco, efectivamente, ese mínimo básico común que nos permitía vivir xuntos e sentirnos contentos de vivir xuntos. Isto eu creo que é o que está en risco neste momento. E que se pode facer para que isto non aconteza? Porque vos tamén non simplemente decides isto está mal, sino que propoñedes cousas concretas para que isto mude e este escenario tan terrible que estás describindo non se produza. Que propoñedes, basicamente? Ben, nós adoptamos un compromiso, obviamente as persoas responderán a este compromiso conforme as súas posibilidades. Porque isto hai que tener en conta que é un proxecto vivo, digamos, que vos tamén queredes que se nutra, digamos, das aportacións de todos os axentes, incluídos os directamente afectados, pero hai unha folla de ruta básica, digamos. A folla de ruta pasa por, en este momento, de que a nivel local se xunten persoas afectadas, se xunten profesionais, se xunten sindicalistas, se xunten instancias sociais que ten algo que decir máis activamente en relación ao tema de saúde mental, constaten a situación na que está a súa localidade, a súa área, fagan propostas, fagan chegar estas propostas ás institucións, comprometan as institucións na defensa dunha mellor resposta e atención ás persoas que teñen necesidades de atención á saúde mental e a partir dese movimento dende as localidades, dende as áreas, é dicir, ir construindo a proposta de como deberá facerse unha atención á saúde mental en Galicia que integre as visións dos afectados, dos profesionais e, obviamente, dos profesionais tamén en tanto que traballadores con dereitos que se expresan ben a través precisamente das organizacións sindicais. Na medida en que se vaya logrando construir esa alternativa, presentarase a sociedade e presentarase a instancias de gobernos desta sociedade, por suposto, e dentro delas, como non, presentarase no seu momento ao goberno autonómico para que adopte as medidas que lle correspondan. Bueno, pois de verdad, un auténtico placer. Quería casi rematar cun lema, cunha especie de lema co que pechades este manifesto: máis democracia con máis xustiza igual a máis saúde. Estamos falando do que estamos falando, xa que a saúde parece que é algo que nos toca moi de cerca, lóxicamente, bueno, pois ten moito que ver ca democracia, tamén e ca xustiza. Norabó por esa iniciativa, estamos moi pendentes do que pasa con este movimento galego de saúde mental, que supoño que tamén hai unha certa vocación de que se convirta nunha punta de lanza, supongo que non excluídes a outros ámbitos da saúde, non? Non, en absoluto, é dicir, eu creo que debera, e así esperamos, decir que no ámbito sanitario se sigan movendo máis cousas. Estábanse movendo, é dicir, hai importantes movimentos de defensa da sanidade pública en Galicia, máis menos locales, máis menos amplios, o sur de Galicia hacia Vigo, obviamente danos unha lección tamén de que hai que poñerse a traballar para defender o que é de todos. Pois enhoraboa, digo, estaremos moi pendentes de que vaya pasando con esta iniciativa, como decíamos, pionera no Estado, no que compete a saúde mental. Manuel, convoco xa que sigamos falando de máis cousas. Na segunda parte, Miguel Anxo, graciñas por acompañarnos esta noite. Imos facer unha pequena pausa de publicidade e a volta vamos falar un pouco de esquizofrenia, creo, porque hoxe, como saben, levan no Congreso moitas horas, desde as 4 da tarde, que se xuntaban os deputados para tratar de decidir si Cataluña ten dereito a convocar un referéndum o vindeiro 9 de novembro no que se trataría de decidir cal vai ser o futuro deste país. A volta de publicidade. La vanidad, perdónenmela si hacen el favor. Pero tal vez yo creo en Cataluña más que ustedes. Que lo que habría que hacer sería revisar la Constitución porque este es el problema final. Hay que pactar para seguir pactando. España se rompe, se ha roto ya, está fracturada. ¿A les parece que hay que dialogar con alguien que incumple las sentencias de los tribunales? No es posible atender a lo que nos solicita el Parlamento de Cataluña porque no lo permite la Constitución.